esa visión de moza e muller. Como decía Iria, cando se aposta pola mocidade e no BNG, bueno, pois está á vista que é unha constante, moitas veces pois aparecen os típicos receos que ten moita xente de que a mocidade pois non ten experiencia, actúa impulsivamente, bueno, todos esos tics que sabedes que ten a maior parte da xente, non? No BNG creo que xa fai tempo que esa aposta é firme, é decidida e nós somos un exemplo. E ademais eu acredito firmemente pola experiencia, que non é moita, que teño en gobernar o Concello e anteriormente tamén formar parte do cogoberno da Deputación, onde, por certo, xa me convencín que teñen que desaparecer todavía máis. Como vos digo, esta experiencia fíxome acreditar todavía máis en que a mocidade fai políticas en complexos. Igual é pola nosa inexperiencia. Eu creo que máis que inexperiencia temos a humildade suficiente para non ter complexos a hora de aprender, a hora de rectificar, a hora de escoitar todas as opinións e poñelas en práctica. E ese xeito que temos de facer políticas en complexos, de decirlle a xente cando nos ven a pedir algo: mire vostede, mire, non me trate de vostede, que teño 30 anos ou 25, ese achegarse á cidadanía fainos convertirnos precisamente no que a xente non quere, que son políticos. Antes tamén o falaba Monse. A xente, cando fala con nós, cando comenta pois as necesidades que temos no Concello, fálanos como a un veciño máis que ten a capacidade de cambiar algo no seu concello, non? E eu creo que esa normalidade que imos aprendendo pouco a pouco cando comezamos tan novos a traballar en política fainos ser pois millores a hora de trasladar tamén a política nacionalista do BNG, porque afrontamos, como vos digo, con esa normalidade, con ese non complexo e, sobre todo, pois con esa capacidade que eu creo que temos de rectificar día a día e ir mellorando. Pero de ser mozo é unha situación, ou moza, transitoria. Deixamos de selo, claro. O que queda é o de ser muller. E é algo que levamos día a día. Aquí hai mulleres, pero tamén hai moitos homes, e eu creo que todos e todas deberíamos facer esta reflexión, non? Sobre todo, se somos mozas sin cargas familiares, é moito máis doado, só temos o hándicap de ser moza. Pero se somos mozas, como foi o meu caso moi cedo, de ter unha filla, neste caso, pois eso xa se complica máis. Porque a política, por moito que pensemos, non está feita para as mulleres, sobre todo para as mulleres traballadoras con fillas, non? E iso, que a priori pode ser un problema, cando chegas ao goberno, tamén é un valor. Eu vos podo garantir que non haberá ningún concello gobernado por unha muller nacionalista que non teña almorzos polas mañáns, programas de madrugadores nos colexios, nin que non traballa arreo por ter escolas infantís. No meu concello de ter unha pasamos a ter 3. Porque o facemos case prevaricando. É algo que nos necesitamos tamén para seguir a traballar. Creemos firmemente nas políticas que estamos a implementar e sabemos que a única alternativa, que a única forza política que pode levar adiante estas alternativas é o Bloque Nacionalista Galego. Por eso formamos parte destas candidaturas. Eu quero aproveitar a ocasión para pedirvos a esos homes, a estos mozos que formades parte do BNG, que sexades sensibles tamén, bueno, pois cas mulleres que somos nais, sobre todo a hora de poñer horarios nas xuntanzas, horarios nas actividades que organizamos dende o Concello e agora tamén o facemos dende o BNG. Poñemos sempre a disposición un servizo de canguraxe, é fundamental para que poidamos ir aos actos e que, bueno, pois que teñades un pouco esa visión de muller, sobre todo de muller nai, que fai que, ademais de mulleres que traballamos en política, sexamos malabaristas, non? Pero, como vos digo, non vos asustedes, eu creo que é un plus, chegamos a lugares para transmitir a nosa mensaxe que, por exemplo, Guillermo non chegaría.
as horas de parque que facemos as nais non as poden facer outros cargos públicos. E quen di o parque, di a saída do colexio, as actividades, etc. Así que eu creo que ser muller, ser nai e ser moza é un plus nas candidaturas do BNG. Se seguimos a ser como somos, estou convencida, xente normal, xente que sigue facendo a mesma vida, que sigue indo a compra, que sigue indo ao parque, que sigue ao colexio, que sigue indo de cañas, como falábamos antes, e iso é o que nos fai ser unha forza política diferente. Somos normais, non somos políticos ao uso, sino que somos como a xente, por eso eu creo que somos os únicos que podemos gobernar para a xente. Creo que non me ha sido tempo, non? Grazas.